Ola, bons días a todos e todas un día máis para dar conta da Comisión de Seguimento do COVID-19. Esperar que todos estedes na vosa casa, que todos estedes con saúde, preocupado polos vosos. Esa é a nosa intención, que Ribeira salga adiante e que salga da mellor forma posible. Hoxe na comisión empezábamos, como sempre, polos agradecimentos. O primeiro foi a CAS Galicia polo precio que nos ten feito na compra de material alimentario para o Banco de Alimentos, precisamente, o comercial Martínez Sánchez. Por outra parte, a conservera González Montes, que tamén ten doado o que é as súas conservas ás asociacións aos ONGs que colaboran co Concello. A Tanden Alborés, que nos ten prestado o seu equipo de megafonía para que podamos ampliar un servicio, sobre todo, que demandan os nosos nenos, que ese coche da Policía Local pois poda felicitarlle o seu cumpleanos, cuestión que vamos a estender a todos os ribeirenses que demostren no censo que efectivamente cumplen menos de 18 anos. Se fora posible estendelos a outro tipo de población, pois así o faceríamos, pero bueno, unha división moi fácil de 27.000 habitantes por 365 dá o número de cumpleanos que pode dar ao día en Ribeira, cuestión imposible pois de levar adiante a felicitacións a todos. Por outra parte, tamén dar as gracias aos 10 voluntarios que están facendo as mascarillas, esas mascarillas que se van a repartir, entre pequenas tendas de alimentación, entre o que son dependientes de algunhas farmacias do municipio e ao servicio de atención ao domicilio, sobre todo para repartir con personas de risco. Por outra parte, decir que dentro dos materiales que estamos entregando, douse orden a todos os centros de saúde do Concello que así o necesiten, e algún deles xa non lo manifestou, pois as gafas que no Concello todavía quedaban en stock, e por outra parte onte se repartían máis de 200 equipos EPI ao servicio de atención ao domicilio. Por outra parte, pois temos aprobado unha suxerencia que o Concello fixo desde o primer día ao Goberno do Estado, que era a posibilidade de que os policías locales que se acabaran de jubilar, pois que puderan incorporarse. Bueno, vemos con agrado como moitas das cousas que este Concello propón, como foi o dos mercadillos ou como é algunha cousa, pois como foi a posible entrada de axentes que se encontren pois en formación todavía na estrada, en este caso pois a incorporación de jubilados. En Ribeira hai un voluntario que é Jesús Millán, tamén un policía local moi conocido por todos vós. Por outra parte, decir que as labores de desinfección pois incorporou dous lugares máis, a comisaría de policía, e os sábados pois a lonxa, os sábados porque non traballa ese día nin traballa o domingo, e o tratamento é a través de hipoclorito, que lóxicamente non é o máis adecuado para poder facelo todos os días. Iniciamos unha nova campaña que vai a ser transmitida no que é as nosas redes sociales, e transmitida a partir do sábado, como xa informamos, por Telebarbanza. Telebarbanza chegou a un arreglo co Concello para emitir contidos estritamente municipales, moitos que teñan que ver co COVID e outros que teñen que ver pois cas campañas que estamos realizando. Esta campaña é a Voltiña Vémonos, e esa campaña é unha campaña que van a protagonizar os propios comerciantes e os propios hosteleros locales, pois chamando a que a volta de todo isto vayamos ao seu negocio. Así que xa o sabedes, a Voltiña Vémonos. E por último, os vídeos. Esos vídeos que tanta xente está agradecendo a todos os que quixeron colaborar. Hoxe a nosa galega ilustre, ribeirense ilustre, a primeira galega que gana unha medalla nun campeonato de Europa de natación, a primeira olímpica de Ribeira, María Vilas. A María, moitísimas gracias. A un catedrático eminente como é o Dr. Ángel Carracedo, experto en genética. E por último, pois unha desas grandes da comunicación, unha das grandes da presentación, como é María Teresa Campos. A todos eles, moitísimas gracias. Eu acabo, como acabo sempre, dándolle forza
ánimo a todos os ribeirenses. Ribeira ten que verse en estos momentos, cando se ve verdadeiramente un pueblo, cando se ve a fortaleza de un pueblo en estos momentos. Estamos vendo a forza da solidaridade de Ribeira. Ahora tamén necesitamos que aqueles que non dan nada que se queden na casa. E por que o digo? Porque hai xente que se siguen saltando a cuarentena. E esas o único que nos poden dar é un disgusto, e polo tanto o que lle pido é quédense na casa e non nos den un disgusto aos demais, pero sobre todo non lle doeades a quen vos quer, que é a vosa familia. A todos, moito ánimo. Arriba Ribeira. Hola a todos, son María Vilas. Queríamos mandar moitos ánimos desde aquí, desde a miña casa en Aguiño. Xa levamos unha semana, pero eu desde aquí quería vos animar a todos a concienciarvos moito máis de non sair da casa, facer caso a todas as recomendacións, que non é cousa dun solo, é cousa de todos. Canto máis poña cada un da súa parte, antes saldremos de todo isto. Así que nada, moito ánimo a todos e un bico. Queridos veciños de Ribeira, pois nada máis que transmitirvos unha mensaxe de ánimos, decirvos que os investigadores e os que traballamos no hospital estamos facendo todo canto está da nosa man, que nos intentando botar unha man no diagnóstico, no que precisen os de microbioloxía, e os médicos todos traballando e os investigadores pois facendo tamén todo o que podemos neste sector. E para vos, pois nada, moitos ánimos, seguide de verdade as recomendacións. Importante é que o pico se aplane un pouco, porque non podemos, o problema sería saturar o sistema sanitario. Seguide moito as recomendacións, levade todo con alegría dentro deste problema que parece unha cousa de ciencia ficción e que nos tocou vivir. Moitos ánimos, moita alegría, e a ver, sabredes como entre todos superamos isto. Hola, un saludo desde Madrid, soy María Teresa Campos, para Ribeira, para su alcalde, un saludo Manuel Ruiz, don Manuel Ruiz, y desear a todos desde aquí mucha fuerza y sobre todo hacer como estamos haciendo todos, como debemos hacer todos si no lo estuviéramos haciendo, quedarnos en nuestra casa, quedarnos con nuestra familia, no salir a la calle, no poner a nadie en peligro, ni a nosotros mismos ni a los demás. Ese mensaje del Ayuntamiento de Ribeira quiero hacérselo pedir, se lo pido desde Madrid, y un saludo a Suso Souto y a todo ese grupo de periodistas de Galicia, esa tierra maravillosa donde yo tanto he disfrutado durante muchos años. Así que vamos a cuidarnos todos, todos unidos.